Ademais de establecer un límite xenérico de 30 km por hora en todo o casco urbano, o PSOE de Ribeira propón estender esta medida a todas as vías do municipio dun só sentido. É unha reforma que está efectuando a Dirección Xeral de Tráfico a nivel nacional, que quer que nas vías urbanas, principalmente nas vías que teñen un solo sentido de circulación, pois que estea restringido a 30 km por hora. Nós consideramos que podría en zonas determinadas do casco urbano incluso reducirse tamén a 20 km por hora, porque desta forma se evita que os posibles atropellos que haya que sean de un interés considerable, non? Esta medida, que está en fase de aprobación pola Dirección Xeral de Tráfico, ven respaldada por un estudo da Organización Mundial da Saúde que conclúe que o risco de falecer en caso de atropelo é 5 veces menor circulando a 30 por hora. Se reduciría e os impactos non serían de tanta consideración como se van a 50 km por hora ou a 60 km por hora, onde a vida da persona xa corre un serio risco, non? O informe sinala ademais a redución de emisións contaminantes e as melloras na circulación que suporía esta reforma.